Ademais das numerosas actividades de visibilización que organizan, Barbantea dá o salto á formación cunha xornada sobre autismo que se celebra no Auditorio de Rianxo este sábado. A encargada de impartila será Anabel Cornago, formadora e especialista en autismo. O 18 de abril vamos a levar a cabo a nosa primeira formación, o noso primeiro formatea, a cargo de Anabel Cornago, unha especialista a nivel internacional, sobre o tema do autismo nos ámbitos orientados hacia a psicoloxía, a educación e pedagogía. A xente que acude a esta formación o sábado, moita dela docente pola cuestión básica de que temos un corpo de profesorado interesado en formarse e dar unha mellor atención ás persoas autistas, vais a ir ca sensación dun antes e un despois, porque o que ten Anabel Cornago é que marca a todas as persoas que acuden ás súas charlas, ás súas conferencias, ás súas formacións. Polo momento xa hai máis de 160 inscritos nesta formación homologada pola Xunta de Galicia e coa colaboración da Universidade Internacional de La Rioja. Unha formación homologada pola Xunta de Galicia para que xa hai inscritos e inscritas neste momento, se non recordo mal, no entorno dos 160 persoas, das cales unha amplísima maioría asistirán presencialmente á formación. Aínda que a formación está aberta ao público en xeral, vai dirixida especialmente ao ámbito docente, tanto a educadores como pedagogos e psicólogos.